Os veciños da rúa Celso Emilio Ferreiro de Vila García mostran o seu malestar polas obras de construción das ciclovías. O Concello aposta por un modelo de cidade sostible e accesible onde os peóns teñan o protagonismo. Pero para a veciñanza, o estreitamento das estradas provocará problemas na circulación do tráfico. Van a ampliar a acera, que non ten sentido que amplíen, sin tocarlle nada ao puente. Ao puente que comerlle un metro mínimo, para non perjudicar despois aos coches, porque senón, cando os coches, cando este a acera feita, van a salirse fora do eje da carretera que está marcado. E para canto máis, se ve un autobús, como acabamos de verlo fai un rato, que invade o carril de aquí. Entón, o que non é de recibo é que fagan esta obra sin ampliar o puente, o sea, sin sacarlle un metro ao puente para facer a acera. A veciñanza pide que se reduza o tamaño da beirarrúa e non da estrada debido á alta afluencia de tráfico pola zona. Ampliar sí, mellorar sí, pero aquí lle podemos comer un cacho hasta acera, en vez de ir pa fora, pa carretera, comerlle acera, que aquí hai acera dabondo. Pa que queremos tanta acera aquí? Aquí deselle que coma un metro e medio acera, non lle pasa nada. Ampliamos o que é a carretera. Outra das súas peticións é que se cubra as beirarrúas coa mesma pedra que nos tramos anteriores. Puxeron este bordillo todo de pedra, de propiaño, e non chegaron a rematalo en esta curva, non sei por qué. Ou é que me diron mal, ou algo pasou aí. Nos, o que pedimos é que rematen toda a obra, xa que están agora en ela, que a rematen toda de pedra, e non que metan este bordillo de hormigón que queren meternos agora aquí. Dende o Concello sinalan que as ciclovías non afectarán o tráfico de vehículos. Para elo tamén eliminarán as prazas de aparcamento máis próximas á zona, xerando así unha vía máis segura e accesible para vehículos, ciclistas e peóns.